Boas tardes. Reanudamos a sesión coa comparecencia conxunta de don Suso Seixo Fernández, secretario xeral da CIGA, e de don Clodomiro Montero, secretario nacional de CIGA Banca. Xa estuve comentando con eles a mecánica da comparecencia, entonces fará unha introducción o señor Seixo, e posteriormente continuará o seu compañeiro, o señor Montero. Entonces, bueno, depois virán as cuestións que lle queiran formular os grupos parlamentarios. Por lo tanto, cando considere oportuno, pues empezamos. Bueno, pues moi ben, boas tardes. Empezar por agradecer o convite a que poidamos participar nesta comisión de investigación dando a nosa opinión sobre este tema, así como manifestar tamén a nosa satisfacción porque o Parlamento galego decidirá abrir esta comisión de investigación sobre un tema que nos consideramos dunha enorme trascendencia para o país, non? Polo significado e o valor que tiñan as caixas de aforros desde todos os puntos de vista sociais e económicos, non? En calquera caso, comentar brevemente que nos entendemos, da CIGA se sempre tuvemos claro, que detrás do masivo endebedamento das caixas de aforros, así como detrás do seu proceso de bancarización e posible privatización das mesmas, existen unhas responsabilidades, ou poden existir responsabilidades de tipo judicial por parte dos cargos directivos que estaban ao frente delas, pero existen tamén responsabilidades políticas claras por parte tanto do Goberno español como da Xunta de Galiza, do Banco de España e dos partidos políticos que sustentaban tanto o Goberno español como o Goberno galego, non? E existen responsabilidades políticas porque foron consentidores e en moitos casos incluso promotores de un modelo de caixa de aforros que terminaron convertíndose ou actuando como unhas entidades financieras máis, tanto no que son as súas políticas de carácter expansivo, como mesmo que foron as súas políticas de carácter especulativo en todo o que tuvo que ver ca burbulla inmobiliaria, non? Estas razóns foron as que nos levaron no seu momento, como central sindical, a presentar unha denuncia diante da Fiscalía Xeral do Estado, unha denuncia que despois o Fiscal Xeral do Estado pasou a Audiencia Nacional e foi o que posibilitou que se abriran dilixencias por parte da Audiencia Nacional, que foran chamar a declarar os directivos das caixas e que estén pendentes, teño entendido, de xuizo oral, non? A maiores presentamos tamén denuncia no seu momento do Banco de España para pôr no seu coñecemento todo o que estaba a pasar nas caixas de aforros. E ao mesmo tempo presentamos tamén denuncia na sala do penal do Tribunal Supremo, facendo unha mención expresa tamén ás consecuencias da crisis económica, ás consecuencias da crisis financeira, de como se fixera a xestión nas caixas e das responsabilidades políticas que nos entendíamos que había detrás deso, e polo tanto pretendíamos, e así o fixemos constar na sala do penal do Tribunal Supremo, que se abriran dilixencias respecto dos gobernadores do Banco de España, respecto dos ministros de Economía e respecto dos gobernos do Estado español no período 2006-2010. Non? Bueno, pois estas foron iniciativas que no seu momento tomamos como CIGA, pois entendíamos que a problemática das caixas de aforros trascendía o que eran as indemnizacións totalmente abusivas e vergoñentas que cobraron efectivamente os seus cargos directivos. A prova deso, insisto, é que nós fomos quen presentamos a denuncia na Fiscalía, pero entendemos que trascendía eso e esperamos, ademais, que a investigación que se está a facer a través desta comisión no Parlamento galego vaya máis alá do que é a investigación sobre as malas mañas dos cargos directivos das caixas e exixan responsabilidades tamén políticas a aqueles que consentiron esas malas mañas e que consentiron ou promoveron que as caixas de aforros entraran nunhas vías de negocios de carácter especulativo que as levaron prácticamente a ruína, non? Entón, como introducción pola miña banda era o que quería decir e deixo de cedo a palabra ao compañero Clodo
que ten numerosos datos de como foi o proceso nas caixas de aforros, non? Boas tardes. Con carácter previo queríamos entregar unha documentación para cada un dos grupos. Esta documentación, por unha parte vai as propias denuncias que o compañero Suso acaba de especificar, as denuncias que presentamos ante a Fiscalía Xeral do Estado contra as indemnizacións, pero tamén ante a mala xestión, o que decíamos que era unha mala xestión, e tamén a valoración a baixa que se fixo no momento da transformación da Caixa en banco, denuncias presentadas ante o Banco de España coa contestación do Banco de España, denuncia presentada ante a Fiscalía Xeral do Estado e a súa contestación dando traslado á Fiscalía Anticorrupción, e así mesmo facilitamos documentación que pensamos que pode ser interesante relativa ás instruccións concretas que o director comercial de Caixa Galicia para Galicia deu tanto aos directivos que controlaban e siguen controlando a política comercial da entidade como a todos os traballadores e traballadoras. Pensamos que esa documentación que pola nosa parte xa temos facilitado ao Fiscal Superior de Justicia de Galicia porque temos comparecido voluntariamente na investigación que ten aberta sobre a comercialización de preferentes e obrigas subordinadas, pois esa documentación se facilita. Permítanme que comece esta comparecencia lembrando ao insigne nacionalista don Alexandre Bóveda, que foi hoxe o fundador de Caixa Pontevedra e que colaborou activamente na fundación de Caixa Ourense. Porque foron os nacionalistas e os republicanos os que lle deron un pulo importante ás caixas de aforros en Galicia, un modelo de banca social e sustentable fronte a usura da banca privada, un modelo de banca cos pés na terra e que tiña como objetivo xestionar aforro dos galegos e galegas no país para crear emprego e riqueza. E foi a reacción ao centralismo máis exacerbado, os seguidores integristas das teorías económicas da Escola de Chicago, os que diseñaron a arquitectura dun sistema financiero neoliberal de modelo anglosaxón e, polo tanto, os responsables da desaparición das caixas. As normas Basilea, elaboradas polos comités de supervisores de Basilea, regulan o sistema financiero e son implantadas pola Unión Europea a través de directivas comunitarias, que a túa vez son a base das normas financieras no Estado español. Unhas normativas que se baseaban e se basean nunha creencia cega na autorregulación dos mercados e das empresas. Desgraciadamente, os mercados non se autorregulan, especulan. Ese é o pecado das caixas. Quiseron ser bancos e especularon ata arruinarse. Claro que o Banco de España, a Comisión Nacional de Mercados de Valores, os gobernos centrais supervisaron mal, pero foi conscientemente e por decisión política, porque ese é o modelo. Pero, en todo caso, dende a CIGA entendemos que o que procede nunha comisión de investigación no Parlamento Galego é dar contas do que fixemos como sindicato, analizar o papel da Xunta e as posibles responsabilidades políticas. Dende a aprobación da primeira lei de caixas de aforros de Galicia, a CIGA pulou por unha modificación desta normativa, por entender que era preciso definir claramente o papel das caixas de aforros galegas e que era precisa unha democratización dos órganos de goberno. Era necesario que os órganos de goberno das caixas de aforros fosen independentes das direccións para poder exercer correctamente o seu papel. Sempre chocábamos cun argumento recurrente. Es necesario dar estabilidade á gestión das direcciones. E así eran as propias direccións as que decidían quen, cando e como estaba nos órganos de goberno. A sen razón, feita lei. As direccións non daban a dedo a quen debía controladas. Esa é a realidade. O colectivo con maior presencia nas Asambleas Xerais e nos Consellos de Administración eran os clientes, a clientela, os impositores. A dirección filtraba quen debía entrar nos órganos de goberno e daba instruccións aos directores das oficinas para que aconsellaran a certos clientes que non se presentasen coa excusa de que era ir a moitas reunións, que era, pois era bastante lioso e que era mellor que dieran cabida nos órganos de goberno a outros clientes que eran favoritos en ese sentido das direccións. Pero a propia continuidade de Julio Fernández Galloso, despois da súa xubilación como director xeral no caso de Caixa Nova, se xubila pola mañá nunha asamblea xeral como director xeral, a cargo que é incompatible coa súa presencia nun órgano de goberno, e fais unha nova asamblea polas tardes, donde ele é nomeado presidente de Caixa Nova, é un exemplo. Como é un exemplo, no caso de Caixa Galicia, do señor Añón, que entrou no Consello de Administración de Caixa Galicia despois de ter entrado no accionariado da Corporación Financiera de Caixa Galicia. É dicir, entrar como accionista na Corporación Financiera de Caixa Galicia deulle uns dereitos políticos no Consello de Administración de Caixa Galicia que, dende logo, non estaban contemplados na lei.
Pero, dende logo, dificilmente se pode analizar a xestión de Caixa Galicia sen ter en conta o feito de que os seus recursos propios estaban externalizados a través desa corporación financiera. A corporación financiera Caixa Galicia, que dirixía posto a dedo José Luis Méndez Júnior, un dos fillísimos. Dende logo, pensamos que sería interesante para esta comisión de investigación que investigasen as operacións realizadas pola corporación financiera e nomeadamente todo o que ten que ver con Astro, non? Son operacións que poden ser esclarecedoras e un claro exemplo da xestión de Caixa Galicia. Pero, ademais, na maior parte das ocasións, o legislativo galego simplemente traía a legislación galega as modificacións normativas estatais, como cando foi a última modificación da Lei de Caixas antes da crisis do ano 2004. Ou cando non introducía modificacións legislativas para adaptarlas ás decisións que previamente tomaran as direccións das caixas, como pudo ser a través da legalización das fundacións da obra social ou da propia corporación, non? En relación aos órganos de goberno e o papel da CIGA, decir que a CIGA tiña a nivel de Caixa Galicia era mayoritaria en Galiza, mentras que no caso de Caixa Nova non superaba o 10%. E, como é notorio, o grado de implantación do sindicato é a ferramenta fundamental para poder analizar a súa actividade, non? Por lo tanto, na miña intervención falarei moito de Caixa Galicia, falarei menos de Caixa Nova, pero eso non implica que Caixa Galicia estivera peor ou mellor que Caixa Nova, porque Caixa Galicia é certo que iba por diante de Caixa Nova, iba diante en estar mal por diante de Caixa Nova, pero iba diante cunha diferencia de 6 meses, tal e como advertimos dende o ano 2007. Tiña 6 meses de diferencia Caixa Galicia respecto a Caixa Nova. En primeiro lugar, é falso, como se ven repetindo hasta a saciedade, que os sindicatos tiveramos representación nos órganos do goberno das caixas de aforros. O persoal tiña dereito a representación, pero froito desa legislación tardofranquista, os sindicatos non podíamos presentarnos ás eleccións aos órganos de goberno das caixas de aforros. Outra cuestión é que os sindicatos apoiábamos a determinados candidatos, a determinadas persoas que se presentaban en representación do persoal. Nos parece que é importante aclararlo. Eu mesmo era conselleiro xeral en Caixa Galicia e, polo tanto, continuei en Nova Caixa Galicia. No ano 2002 foi aprobada a Lei Financiera por parte do Goberno Aznar. Como decía antes, eso se trouxo a legislación galega no ano 2004. A partir de aí, no seo da CECA, da Confederación Española de Caixas de Aforros, fraguouse un cambio de modelo de xestión das caixas de aforros, unha aposta pola bancarización, unha aposta pola expansión da rede de oficinas fora do territorio de orixe dun xeito nunca visto con anterioridade. É certo que existía unha legislación anterior que a facilitaba, pero asistimos unha expansión brutal. É unha expansión que non só era unha expansión dende o punto de vista das oficinas, sino tamén unha política expansiva do creto máis alá do aconsellable, non? E ao mesmo tempo as caixas de aforros pasaron de ser suministradoras de servicios financieros para a poboación para convertirse no que José Luis Méndez denominaba plataformas comerciales, é dicir, a colocar produtos á clientela que a clientela non demandaba. Foi por iso que as caixas que foron máis fieis a ese modelo aprobado na CECA polos propios xestores das caixas de aforros, as que peor acabaron. Aquelas caixas que máis afondaron na implantación dese modelo diseñado en CECA foi as caixas que antes se viñeron abaixo. No caso concreto de Caixa Galicia, que é o que mellor coñezo, o proceso de bancarización comeza a ser especialmente forte a partir do exercicio 2005. En aquel ano, máis de 600 apoderados e apoderadas con experiencia foron cesados nos seus postos para facilitar a implantación dese novo modelo que despreciaba a clientela, pero tamén aos traballadores e traballadoras. Foron os anos nos que se apostou por unha expansión desmedida fora de Galicia, por unha política crediticia expansiva ligada ao sector da construcción. Susto, ademais, cando a banca empezaba a mirar con cautela os investimentos nese sector. É dicir, cando os bancos empezaban a ter determinadas cautelas a respecto dos investimentos no sector inmobiliario, as caixas, economicadamente Caixa Galicia e Caixa Nova, foi cando máis impulsaron ese tipo de investimentos. Tanto a expansión territorial como a expansión do creto foron financiadas recorrendo ao financiamento maiorista nos mercados internacionais. E ao mesmo tempo a exposición ao sector inmobiliario foi dobre, xa que a Corporación Financiera de Caixa Galicia participaba en numerosas empresas inmobiliarias, o mesmo que sucedía con Caixa Nova. Por lo tanto, o que fixeron as caixas foi poñer todos os ovos no mesmo cesto. Na CIGA saltaron pois as alarmas, así que saltaron
Procedimos como entendíamos que debíamos proceder e, en primeira instancia, a partir do exercicio 2005, interminamos nas asambleas xerais votando en contra da xestión e explicando en cada unha das asambleas o motivo do noso voto. Por certo, non era doado, non había votacións nin debate. Nas asambleas xerais se consideraba que todas as persoas que se acreditaban a entrada da asamblea estiveran presentes ou non, votaban afirmativamente aos distintos puntos presentados pola dirección da empresa. E cando pedíamos poder votar e intervir, pois tiñamos que identificarnos persoalmente aquelas persoas que queríamos votar en contra para que figurasen acta. En algún caso, incluso, a nosa intervención, que é pública e está colgada en internet, pois resulta que despois non aparece reflexada na Asamblea Xeral. Como un dos anos onde anunciamos o noso voto negativo, expusemos o motivo do noso voto negativo e marchamos da Asamblea para non escoitar a contestación de José Luis Méndez e, sin embargo, despois nas actas entregadas incluso na Comisión Nacional de Mercado de Valores, figura como que a nosa intervención non foi negativa, porque non aparecen esos votos negativos, non? En relación á fusión, hai que destacar que foron os directivos de ambas caixas os que nos transmitiron aos sindicatos que non eran viables en solitario, que non era posible seguir en solitario. Coñecíamos a decisión política de favorecer as fusións entre caixas de distintos territorios, que respondía ao obxectivo de privatizalas. Entendían que era máis doado privatizar unha entidade que ten un ámbito estatal que privatizar unha entidade de ámbito autonómico. Algo que, por certo, nos lembrou recentemente a Comisión Europea cando tivemos oportunidade de visitala. Nos lembraba que no caso de Nova Galicia Banco é máis difícil de privatizar en estes momentos. É máis difícil que, dende o punto de vista europeo, haxa unha entidade estranxeira disposta a entrar no mercado adquirindo a Nova Galicia Banco, porque entenden que unha entidade estranxeira non vai a ter interese se non é nunha entidade de ámbito estatal, non? Por tanto, claro que sabíamos que ese era o obxectivo, non? Pero tamén hai que decilo, se aquí era posible que houbera fusións entre caixas de distinto territorio, é porque existía unha legislación previa, e fago referencia á lei financiera do ano 2002 aprobada polo goberno Aznar, que a primeira lei que contempla claramente que pode haber fusións entre caixas de distintos territorios. Por tanto, claro que o Partido Socialista Obreiro Español, dentro do goberno central, intentou impulsar ese tipo de fusións, pero non é menos certo que a normativa vixente e existente que a facilitaba era unha normativa aprobada polo Partido Popular no ano 2002. Con todo, a CIGA apostaba por unha fusión das caixas galegas ante este escenario. Fomos das organizacións que apostamos por esa fusión, pero temos que concretar que a CIGA foi a única organización que, cando se diron as asambleas xerais, votou en contra tanto da xestión como, en este caso concreto, en contra da fusión de Caixa Galicia e Caixa Nova. Nos apostábamos por unha fusión, pero non apostábamos por unha fusión continuista no económico, continuista no orgánico, por unha fusión na que o Partido Popular e o PSOE pactaron a continuidade dos órganos de goberno e pactaron a continuidade das direccións. Por lo tanto, nos coñecimos o Plan Breogán, coñecimos o escenario e ao que se tiña que enfrontar, o que supuña a fusión, sabíamos que en termos económicos non era viable, unha vez que coñecimos todo o proceso e en que consistía o Plan Breogán, e, polo tanto, malla que nos fomos favorables á fusión en todo o proceso, fomos a unha única organización que votamos en contra. E iso é algo que tamén, dende aquí, queremos recordarle o alcalde de Vigo, que daquelas decía, ha ganado Vigo. Bueno, pois os representantes do Concello de Vigo, nos órganos de goberno, votaron que sea fusión, e a CIGA, que dende logo defendeu a fusión públicamente, foi a única organización que votou en contra. Pero, sin embargo, sendo a única organización que votou en contra desta fusión, queremos deixar claro que o problema non é a fusión. A fusión non é o problema. O problema é a mala xestión anterior e a intención política de privatizar as caixas. Eso é, dende logo, o problema que tiveron as caixas de aforros. A intención de privatizalas que estaba expresada dende o primeiro momento. Nas aquelas asambleas xerais que aprobaron a fusión das caixas de aforros, a CIGA estivo concentrada na porta cunhas pancartas que decían non ao desmantelamento e privatización das caixas de aforros, porque o que os estamos vivindo é consecuencia daquel proceso e non nos enganemos.
En relación ás preferentes obrigas e cuotas participativas, porque queremos nomear as cuotas participativas, hai que dicir que, ainda que xa saliu aquí, vou repetir un pouco, as caixas non tiñan accionistas como a banca, polo que a súa política expansiva provocou uns desequilibrios no seu balance que a propia lei financiera, da que xa falamos antes, do ano 2002, preveía de aí a emisión de produtos como preferentes ou obrigas, ou, como se facía na lei do ano 2002, a figura de cuotas participativas que existía con carácter previo xa se regulaba. Cuotas participativas que eran algo semellante ás accións sin dereito político existente nas sociedades anónimas. Sen esas emisións, as caixas de aforros non houberan cuberto os seus ratios de solvencia. E para iso se diseñaron este tipo de instrumentos financieros. Non se acotou a expansión, non se quiso limitar esa expansión territorial e crediticia, sino que se facilitaron os instrumentos para que os directivos pudera levar adiante. En relación ao proceso de comercialización deste tipo de produtos, queremos deixar claro que non estamos ante casos illados que podan ser achacados a persoas, a un ou a outro traballador. A propia dimensión do escándalo da estafa demostra que era preciso unha estrutura para organizala, estrutura que só tiña a súa dispor a dirección. Xa comentamos antes que entre a documentación que achegamos aos distintos grupos está un correo electrónico enviado o 10 de xaneiro do 2007 polo entón director comercial da División Galicia de Caixa Galicia, é dicir, o máximo responsable comercial de Caixa Galicia en aquel momento, que era Julio Rivero, ordenando aos traballadores e traballadoras colocar as preferentes en aquel momento, incluso que se utilizasen o mercado secundario para a renovación das IPF, é dicir, das imposicións a plazo fixo. E esas son as instruccións que se nos deron, insisto, que para a nosa parte xa facilitamos esa documentación tamén no seu momento ao Fiscal Superior de Galicia, non? Isto foi o 10 de xaneiro de 2007. Cabe preguntarse que fixo a CIGA en aquel momento. En aquel momento, aos 10 días que establece a legislación, o 20 de xaneiro, a CIGA estaba movilizándose diante da empresa, en este caso, xunto a Comisión Sobreiras, movilizándonos con unha pancarta, ademais, na que denunciábamos esa política comercial de Caixa Galicia e esa política de acoso laboral ao persoal que levaba adiante Caixa Galicia. Pero, con todo, tamén temos que decir que demos alarma a nivel político. No final de maio de 2008 pedimos unha reunión co Conselleiro de Economía e cos grupos parlamentarios do PSOE e do BNG que daquelas apoiaban o Goberno. Daquelas, a dirección de Caixa Galicia tiña anunciado a decisión de emitir cuotas participativas. E tivemos en aquel momento unha entrevista co director xeral de Política Financiera, que xa compareceu aquí, Eugenio García Lalinde. Unha reunión que a verdade merecería tempo explicala, porque o primeiro que nos dixo é que xa sabía que iba a CIGA ali, que xa falara cos directores xerais e que éramos uns traidores das propias empresas por vir aquí a explicar o noso punto de vista. E posteriormente reunímonos cos grupos parlamentarios do PSOE e da MNG, representados en aquel momento polo señor Leiceaga e o señor Aymerich, non? Nos expusemos a nosa preocupación pola posible emisión de cuotas participativas. As cuotas participativas da CAN, que foron as únicas que se emitiron, tiveron un valor cero para as persoas que a mercaron, e se se hubieran emitido cuotas participativas por parte da dirección de Caixa Galicia, tal e como estaba aprobado nas Asambleas Xerais, ou se falaríamos de que habría preferentes, obrigas subordinadas e cuotas participativas, que ademais non é que terían que asumir unha quita por orden gubernativa, sino que terían un valor cero e, polo tanto, a estafa aínda sería maior. Polo tanto, en aquel momento a CIGA considerou que era o momento de dar a voz de alarma tamén ante a emisión de cuotas participativas. Tivemos esas reunións cos grupos parlamentares e co Xunta de Galicia e temos que decir que pensamos que para algo serviu, porque, dende logo, non se chegaron a emitir esas cuotas participativas e, polo tanto, pensamos que pudemos salvar a bastantes clientes dunha estafa maior, non? E en relación ás indemnizacións, queremos decir que mentre que os salarios dos directivos dos bancos privados eran públicos, os salarios dos directivos das caixas eran opacos. Dentro da reforma da lei de caixas que nos demandábamos, facíamos fincapé na necesidade de regular mecanismos de transparencia, non? E quero lembrar que na tramitación da lei de caixas do Parlamento Galego impulsada polo BNG, tanto PP como PSOE opuseron a que hubiera mecanismos de transparencia sobre os salarios dos directivos das caixas de aforros. Con todo, a documentación que facilitamos tamén fala desta cuestión. Facilitamos un acta do Consello de Administración de Caixa Galicia, un parcial, non é unha acta completa, e
pasamos esa información tal e como a recibimos. Se recibimos un sobre anónimo, nos non estamos no Consello de Administración, chegou un sobre anónimo, contrastamos que a empresa, que esa acta era real, e aí se ve, bueno, tanto como foi o proceso de transformar salario variable en salario fixo, como se pactaron as prejubilacións sin especificar a cantía. E aquí sí que é importante destacar unha cousa. Esa opacidade dos salarios permitiu o seguinte. No ano 2010, no mes de novembro, a Comisión Europea aprobou unha directiva comunitaria que tiña como fin, ante o que estaba sucedendo no sector financiero e nomeadamente despois dos escándalos que se sucedieran no caso concreto de Estados Unidos por parte de directivos de entidades que recibiran axudas e que malgastaron diñeiro en bonus, pois por parte da Comisión Europea se impulsou e así a Unión Europea levou adiante unha directiva en novembro de 2010 que limitaba o cobro de salario variable e de pensións por parte dos directivos dos bancos. A dirección de Caixa Galicia e Caixa Nova, consciente de que no mes de novembro se iba a aprobar esa normativa, no mes de outubro levou aos consellos de administración consolidar o salario variable como salario fixo, incrementando polo tanto os seus salarios e as súas futuras indemnizacións, e por outra parte xa se pactaban unhas prejubilacións para aquelas persoas que formaban parte do comité de alta dirección, pero sin especificar as cuantías. Sobre esta cuestión, si queren, poderemos contestarlle despois, ainda que, bueno, xa facilitamos tamén entre a documentación que achegamos tanto copia desa acta como das denuncias presentadas ante o Banco de España e da contestación que deu o Banco de España sobre as indemnizacións como a presentada na Fiscalía. En definitiva, o que é importante é destacar que a CIGA votou en contra da xestión dende o ano 2005, dende o exercicio 2005, que foi cando se impulsou este proceso de bancarización que rematou quebrando as caixas. Mobilizámonos, ademais, en contra desta xestión e contra as políticas comerciais. E, como dixen antes, fomos a única organización que votou en contra desta fusión de Caixa Galicia e Caixa Nova, porque xa daquelas as alarmas internas xa tiñan saltado, xa coñecíamos o Plan Breogán, sabíamos o que significaba e entendíamos que a operación non era viable tal e como se demostrou. Por outra parte, a CIGA non se lallou, presentou denuncias no seu momento, tanto ante a Fiscalía Xeral de Estado como ante o Banco de España, e temos comparecido, como dixen antes, voluntariamente ante o Fiscal Superior de Galicia para colaborar no relativo á investigación da venda de participacións preferentes e obrigas subordinadas. E sin esquecer que, ademais, fomos a única organización que pediu expresamente na Asamblea Xeral de Constitución de Nova Caixa Galicia que non se seguiran vendendo en tramo minorista participacións preferentes e obrigas subordinadas. E que, ademais, votamos contra a emisión de máis débeda por parte desa Caixa, porque Nova Caixa Galicia nacía hipotecada. E nacía hipotecada porque na Asamblea Xeral inicial se plantexou unha emisión de débeda por valor de 21.162 millóns de euros. Por tanto, era unha entidade que nacía hipotecada, que iba a seguir mantendo a mesma política anterior e que non tiña viabilidade. Pero, con todo, seguimos insistindo que estábamos ante un problema que debería terse atallado a través da reforma da Lei de Caixas de Aforros do Parlamento Galego, tal e como demandamos históricamente. Bueno, pues, moitas gracias. Pasamos á ronda de grupos parlamentarios. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Sí, moitas grazas, señor presidente. En primeiro lugar, quero dar a benvida tanto a Xesús Seixo, secretario xeral da CIGA, como a Clodomiro Montero, secretario nacional da Federación de Banca desta Central Sindical. Parecéronme enormemente interesante esas dúas exposicións e, aparte, que constato unha coincidencia con valoracións que tamén comparte o Bloque Nacionalista Galego en canto a que un factor decisivo na crise do sector financeiro foi esa ideoloxía consistente en que os mercados regulanse sós e, polo tanto, unha falla de regulación pública. E se nos centramos na problemática que afecta as caixas de aforro galegas, pois a desnaturalización do que tiñan que ser as caixas de aforro, a desnaturalización do seu modelo de negocio por apostar por un modelo de expansión
hacia economía especulativa, vencellada ao sector do ladrillo, un proceso de expansión tamén desordenado fora de Galiza, que as foi alonxando da súa natureza social orixinal, e un modelo de goberno destas entidades que facilitaron precisamente esa desviación da súa natureza orixinal. Precisamente por ese motivo, o Bloque Nacionalista Galego, no seu momento, promoveu unha lei de caixas de Galicia, inicialmente aprobada neste Parlamento, lóxicamente como foi obxecto dunha serie de transaccións para acadar o respaldo mayoritario, non era unha lei perfecta, pero que en calquer caso quería acabar cun modelo de goberno das entidades que as tiña pouco menos que convertidas nos coutos privados dos seus xestores, para apostar por un modelo de goberno democrático, para acabar con prácticas como as que se expuxeron por parte dos comparecentes, creo que falan por si propias, non? Como feito de que nas asambleas xerais se presumise o voto favorable de todos os membros, a non ser que os discrepantes levantasen a palabra que se identificasen, e ao mesmo tempo que fortalecese o control público para asegurar o seu vencello que as necesidades de economía productiva galega. Como é sabido, esta lei de caixas logo quedou en papel mollado por varios motivos. Primeiro, un recurso de inconstitucionalidade presentado polo Goberno Central, despois unha reforma da lei de órganos rectores das caixas de aforro, pactada a nivel de Estado polo Partido Popular e o Partido Socialista, e finalmente unha modificación ulterior desta lei de caixas para prorrogar no seu mandato os daquelas xestores, tamén pactada entre o Partido Popular e o Partido Socialista, coa oposición rotunda do Bloque Nacionalista Galego. Pero feitas estas consideracións previas, e procurando distribuir a miña intervención e as miñas preguntas en tres grandes apartados, en primeiro lugar, considerei moi interesante a reflexión sobre que a intención de favorecer procesos de fusión de caixas de carácter extraterritorial tiña como finalidade facelas máis atractivas para a súa total privatización e bancarización. Polo tanto, gustaría que na segunda quenda os comparecentes pois ampliasen esta idea. A Confederación Intersindical Galega, igual que o resto dos sindicatos, inicialmente, e cando as dúas opcións que se puñan sobre a mesa era unha fusión interterritorial ou unha fusión interna galega, apostaron nese escenario por unha fusión galega que preservase a galeguidade das caixas, inda que logo, como se expuxo por parte dos comparecentes, a CIGA discrepaba dos términos exactos, dos términos concretos da fusión, e votou, polo tanto, en contra. Pareceume interesante nese sentido, pois, que por parte dos comparecentes se lembrase que representantes do Concello de Vigo votasen nos órgãos de goberno a favor da fusión, e mesmo dixeran que dixese o alcalde de Vigo que gañou Vigo con ese proxecto. O digo porque creo que nesta comisión e en todo este debate estamos asistindo á aplicación do bello refrán castelán de donde dixen digo, digo, Diego, non? Cada un pretende ahora reconstruir a historia e presentar unha realidade distinta de como realmente se sustanciou. En ese sentido, pois teño que decir que o BNG sempre fuxeu de dialécticas norte-sur, de dialécticas de confronto localista que nada contribúen pois as necesidades deste país, e o BNG adotou a mesma posición. Neste Parlamento votáronse os términos concretos, os términos exactos da fusión, e foi a única forza política que non votou a favor porque entendíamos que era un modelo de fusión continuista, cun modelo de negocio das caixas que estaba aproximando a banca convencional e especulativa, e un modelo de xestión total e absolutamente democrático, antidemocrático, a medida dos intereses dos seus dirixentes. Nese sentido, e feitas estas reflexións, gostaria de formular as seguintes preguntas. Que valoración fai a CIGA da modificación da lei de caixas para prorrogar no seu mandato os antigos xestores, e que incidencia pensa que tivo esa modificación para que os antigos xestores pilotasen o proceso e, polo tanto, se preocupasen ante todo de preservar os seus intereses por riba de calquera outra consideración.
Tamén quisiera saber se a Confederación Intersindical Galega coñece o informe de CAP-PMG e o proxecto Grogan, que opinión lle merecía este informe, e como valora a CIGA os cambios normativos introducidos a nivel de Estado e se estes contribuíron a inviabilizar o proxecto de nova Caixa Galicia ou non. Cambiando de tema, polo que se refire ás participacións preferentes, nesta comisión provocou o escándalo do Bloque Nacionalista Galego, e eu creo que de todos os aquí presentes, incluídos os compañeros dos medios de comunicación, as manifestacións feitas polo señor José Luis Méndez, onde dixo que as instruccións dadas pola alta dirección de Caixa Galicia para a comercialización de preferentes eran perfectas, e pouco menos que insinuou que a mala comercialización fora debida a unha mala práctica imputable só ao persoal das oficinas. Nese sentido, vostedes aludiron a circulares, a indicacións concretas, aportaron documentación que, como é obvio, pois ainda non tivemos tempo de examinar, polo tanto, gustaría tamén se poden ampliar máis para desmentir estas manifestacións total e absolutamente, desde o meu punto de vista, indecentes, dadas por este alto directivo, que indicacións concretas deron os máximos responsáveis, neste caso de Caixa Galicia. Vostedes falaron de acoso laboral. Por que falan de acoso laboral? En que consistiron, por tanto, esas presións para forzar a colocación masiva deste produto totalmente fraudulento entre os clientes minoristas? Logo, gustaría tamén dedicar un capítulo especial ás retribucións e indemnizacións aos altos directivos. As informacións que foron dando sucesivos comparecentes nesta comisión, pois a miña o BNG causanos pouco menos que perplexidade, non? Un comparecente anterior, por exemplo, informou que nas reunións do Consello de Administración das entidades non había coñecemento previo dos pontos que conformaban a orde do día, das propostas concretas que se sometían a debate e votación, é dicir, que pouco menos que se votaba a cegas. Logo, informar externamente dos acordos adotados polo Consello de Administración estaba sometido ao deber de sixilo. En Consello de Administración, a preguntas sobre cuestións relativas ao réxime de retribucións e indemnizacións dos altos directivos respondíase, digo, isto dixeron comparecentes nesta comisión, que era un asunto privado, pero que máis? O que foi durante moito tempo presidente da Comisión de Control de Caixa Nova e durante un período presidente tamén da Comisión de Control de Nova Caixa Galicia, dixo textualmente que se aprobaron os contratos de alta dirección e o réxime de indemnizacións e as modificacións ulteriores que se introduciron no mesmo, sin coñecer en absoluto as cantidades económicas e os detalles, porque se confiaba no bo criterio dos altos directivos. É dicir, o bo criterio dos altos directivos a hora de fixar eles mesmos o réxime de retribucións para si propios, non? Estas son as informacións que se deron ante esta comisión e que eu creo que provocan a perplexidade da persoa máis ben intencionada e máis insenua. Nese sentido, eu quero felicitar a Confederación Intersindical Galega por ter apresentado unha denuncia ante a Fiscalía Xeral do Estado, que motivou a apertura da investigación judicial en curso. Quero felicitar tamén a CIGA por ter apresentado a denuncia hacia outras instancias, porque ademais creo que responde a unha demanda social. O que non pode ser é que no sector financiero se suscitase unha crise de consecuencias hecatómbicas por este tipo de prácticas e ninguén asuma responsabilidades e non se deriman responsabilidades tamén no ámbito político, pero vostedes fixeron alusión
actas do Consello de Administración, actas as que, por certo, esta comisión non ten acceso, non se proporcionou na documentación solicitada as actas dos Consellos de Administración das entidades. Polo tanto, tamén gostaría que ampliasen toda a información de que vostedes dispoñen a respecto de como se sustanciaron estes contratos de alta dirección, estes réximes de indemnizacións e cambios ulteriores para coñecemento desta comisión, porque creo que un aspecto de enorme relevancia. E xa para rematar, tendo en conta que xa me excedín no tempo, o señor Clodomiro Montero dixo textualmente, se non anotei mal, que era moi importante que esta comisión de investigación investigase as operacións realizadas pola Corporación Financiera Caixa Galicia, nomeadamente en todo o que atinxe a Astroc. Tomamos nota, pero gustaríame que no segundo turno aclarase por qué, porque considera moi relevante que se inicie esta investigación. Tamén dixo textualmente, se non anotei mal, que a situación das dúas entidades era crítica, que a única diferencia é que Caixa Nova tiña un retraso de 6 meses a respeito de Caixa Galicia. Gustaríame tamén saber por que se fai esta afirmación. Para concluir, tamén gustaría saber que propostas ten a Confederación Intersindical Galega respecto do sector financiero e o futuro do sector financiero galego. Creo que esta comisión de investigación non ten por que analizar única e exclusivamente as causas que provocaron esta situación e as responsabilidades, sino que tamén é fundamental que se deriven dos seus traballos propostas de futuro, en ese sentido creo que as propostas que irá transmitir a Confederación Intersindical Galega tamén son dignas de coñecemento para ser valoradas nesta comisión. Moitas gracias. Gracias, señor Jorge. Era Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerdas. Ten a palabra, señor Fajardo. Bueno, boas tardes a todos. Eu quero comenzar agradecendo aos dous comparecentes da Confederación Intersindical Galega que estean hoxe aquí, porque, como vostedes saben, hai outros comparecentes que se negan a vir a esta comisión. Parece que ou algo teñen que ocultar ou é evidente que non se toman en serio a representatividade dos que aquí estamos, que somos, en teoría, os representantes lexítimos do pobo galego. Por lo tanto, eu creo que o primeiro que hai que darlles as grazas por asistir e non como a outros. Eu, respecto a isto, quería facerlles a primeira pregunta, non? Eu quería facer a pregunta de se vostedes se sintieron en necesidade de ser protegidos para acudir a esta comisión, porque tamén hai outros dos máximos responsables do desfalco e do saqueo das nosas caixas que decían que necesitaban protección para acudir á comisión. Evidente que aqueles que se creen en necesidade de protección é porque saben que fixeron algunha cousa cando menos estrana ou rara. E por eso esa pequena pregunta a título personal, porque creo que sitúa moi ben onde está cada un, non? E como aquí algúns viñeron a lavarse as mans e a tratar de buscar culpas en outras situacións, non? Unha cuestión que me gustaría facer respecto a alguma información que fixo o grupo que sustenta o goberno deste país e o respecto de que si a situación das caixas é un cataclismo, un problema derivado de algunha decisión divina, gustaría que vostedes, como ben explicaron antes, tamén plantexen cal é a situación que non ten nada que ver con cataclismo. Si é así, me gustaría que o Partido Popular, en todo caso, solicitase a comparecencia do Papa Francisco, a ver se nos pode aportar alguna sugestión sobre esta situación, ou se é sostible que a situación das caixas teña que ver con un proceso divino ou natural alleo á decisión política de acabar con elas, que é o que realmente hai detrás, non? E eu quero facer unha pequena introducción a unha situación que nos vimos denunciando fai tempo, é dicir, nos sostemos que este é un teatrillo, que aquí o único que se trata é de ter entretenida a poboación galega sin dar ninguna solución, e un exemplo desto é que hoxe mesmo o Frofa acaba de tomar a decisión de gastarse 700.000 euros de todos en contratar a dous bancos que van a vender as nosas bancos e as nosas caixas. Esa é a realidade. Por lo tanto, este é unha especie de campamento de verán onde nos teñen entretenidos a todos un pouco, mentras outros toman decisións como se tomaron no seu día, non? E iso enlazo con unha das nosas preguntas, que nos parece importante, non? Parece que o mecanismo de control e de dirección das caixas era absolutamente oscuro, absolutamente opaco, e que, en realidade, todo o demais era unha parafernalia de apariencia democrática para demostrar, en definitiva, que as decisións ni se tomaban neses consellos de administración, non? Sino que determinadas persoas que tiñan de antemán tomadas esas decisións. E isto é un exemplo máis, non?
Sería normal que si hai unha comisión de investigación das caixas, calquera actividade sobre o futuro destas caixas estuviera paralizada na mentre esta comisión non adopte unhas posicións definitivas. Pero está claro que aquí o que hai unha ceremonia da confusión e da apariencia cando as decisións están tomadas e o que se vai facer é, digamos, que a puntilla final ao desfalco das nosas caixas e que hoxe mesmo vende ser asignada polo FROP e, polo tanto, polo goberno que apoya o grupo mayoritario que está hoxe aquí nesta comisión de investigamento. Tamén nos gustaría o plantexamento sobre a situación que ten que ver coas percepcións dos grandes ou dos altos cargos das caixas, as súas indemnizacións por subilación e unha pregunta sencilla, non? É dicir, nesta situación onde os gobernos dicen que non hai cartos para nada, eu lle faría unha pregunta a estes responsables, é dicir, cantos subsidios de desemprego se poderían pagar coas súas pensións, cantas prestacións se podían pagar coas súas pensións, incluso cantas pensións non contributivas se poderían pagar. Solamente coa ADU, pois neste país se podría facer frente a 9.500 subsidios de desemprego durante todo un ano. É unha reflexión importante, porque ademais esas cartos vienen do dinheiro público inxectado a súa recuperación e, polo tanto, son cartos de todos que en vez de ser utilizadas para que 9.500 pensionistas deste país reciban unha pensión, cando se dice que o sistema está en quiebra, pois se utilizaron para que un solo ou dous solos vivan nesa especie de situación de privilexio que é inaceptable. Neste tema nos queremos fazer unha pregunta, se vostedes tamén son conscientes desa situación que había de turismo de consellos, non? Parece que os consellos destas caixas non se podían celebrar en un sitio central, onde se podía ir en bus ou en metro ou en transporte público, non? Que había sitios tan curiosos como Roma, onde se celebraban consellos, e parece que o único objetivo deso era que se puderan dar pois uns días da súa toeles e as súas familias. Nos gustaría saber cal é a súa sensación sobre este tipo de actividades e que responsabilidade teñen os responsables máximos destas caixas. E tamén nos gustaría que nos desen a súa opinión sobre unha circunstancia onde parece que pasan de puntillas algúns que comparecen ou utilizan esta comisión, que a responsabilidade parece que se quere derivar fora das decisións políticas, non? E nos creemos que é importante destacar ou calé a súa posición sobre as decisións que desde os respectivos gobernos e, sobre todo, desde o Goberno da Xunta de Galicia teñen nesta situación definitiva, porque en moitos casos son corresponsables partícipes da xestión directa destas decisións. E nos gustaría, unha vez que vostedes tamén plantexan que votaron en contra no último momento sobre o tema da fusión, que circunstancias son as que levan ao fracaso definitivo desta fusión e, en todo caso, a esta situación que vai a provocar que as nosas caixas sean xestionadas por un banco externo e a precio de saldo. Non só que sí que constatamos ao longo destes días é que o tema das preferentes se trata dun roubo absoluto. Sería bon que se demostre se algún daquelas xuntanzas do Consello de Administración se celebraba nunha nau pirata, porque é o escenario apropiado para tomar este tipo de decisións, non? Nun sitio onde se reúnen os malhechores para tomar decisións de saqueo ao povo deste país, pois teria que ser deste sentido. E vostedes aportan un correo electrónico que podemos ver sobre esta situación e nos gustaría coñecer de forma exhaustiva se teñen máis datos ou poden dar experiencias persoais de como eran a xente presionada e incluso, en moitos casos, enganada para que activasen este mercado a xente que non era que estaba, en todo caso, preparada para entender o que se lle estaba vendendo. Hai unha cuestión que saliu ao longo desta tarde que a nos parece importante. Parece que existiu unha ceremonia de confusión do goberno galego cando presentou os informes supostos que avalaban a fusión. Nos gustaría que vostedes tamén opinasen sobre esa ceremonia que tratou de enganar o Conxunto de Sociedades sobre uns informes que non dicían o que ao final planteaba o goberno galego e se vosotros tiñan coñecemento do conxunto destes informes, non? Do KPMG, de Pricewaterhouse ou de Deloitte, ou, sin engarbo, solamente tiñan ese resume interesado que nun día o goberno galego quiso presentar a sociedade galega. É tremendamente sospeitoso que alguén que ora quere lavarse as mans, como é o goberno galego do Partido Popular, non sea capaz de desmontar esa realidade, non? Que fixo unha traslación ao conxunto da sociedade dun resumo intencionado, neste caso mal intencionado, sobre unha realidade que todos descoñecíamos e que, gracias a algúns, está empezando a sair a luz pública. En todo caso, nosotros tamén queremos plantearlle se, a pesar de seu apoio inicial á fusión, se se tiñan valorado outras propostas distintas que tiveran dado unha situación distinta e, en todo caso, tamén calea a súa posición sobre o que nos defendemos, non?
que é a nacionalización e, polo tanto, a existencia dunha entidade pública como tal, nacional deste país, que permita utilizar os recursos de todos pois, para sair desta situación, non? E por axudar as familias e as empresas a obter crédito e, polo tanto, navegar cara adiante. En todo caso, unha última cuestión, e era que nos informasen si nos mecanismos de control que, en teoría, existían destas caixas, cal era a forma de participación da súa central sindical, si podían participar e si, en todo caso, servían para ese suposto nomeado control das caixas, porque queda tamén demostrado que nin as auditorías, nin os mecanismos de control, nin os asientos públicos que teñen que facer este exercicio de control funcionaban e o que, ao final, parece que estamos detrás dunha trama económica co único obxectivo de aniquilar o noso sistema financeiro público ou, en este caso, de caixas para darllo a entidades privadas e, a través de todo eso, pois que os buratos que provocou esta situación fosen cubertos, pois, en este caso, polos aforros dos preferentistas e a través do desvío de cartos de todos e de dos gobernos para sanear esas contas e que eses cartos non están chegando á sociedade como sería desexable. Por tanto, dou caso agradecerlles a súa comparecencia. Son interesantes algunhas das reflexións que vostedes plantexan, pero sentimos que os fagan comparecer nunha comisión que non treta máis que de lavarlle a cara aos verdadeiros responsables e que, ademais, é unha distracción na mentre se siguen tomando decisións políticas que van no sentido contrario que vosotros vinetes a defender aquí, non? Que a necesidade de unha caixa pública e para este país, non? Porque hoxe mesmo se tomou unha decisión contraria a ese objetivo e tamén nos gustaría que plantexara descalea a vosa posición sobre esa decisión que acaba de tomarse de poñer a venta e de plantear, ademais, que esta será a primeira caixa que se vai a vender no conxunto do Estado. Gracias, señor Fajardo. Grupo Parlamentario Socialista. Tenga a palabra, señor González Santín. Gracias, presidenta. Primeiro, agradecerles a súa presencia aquí nesta comisión, que, como xa dixo algún compañeiro que falou antes a min, é de agradecer especialmente porque hai xente que non considera oportuno vir aquí e nos creemos que eso faise fundamental para aclarar o que pasou cas caixas galegas. Tamén lles quero agradeceros, entrei na súa página web e vin que anunciaban vostedes esta comparecencia e dicían que se podía ver a través da página web do Parlamento e tamén poñía, leo textualmente, Mael Aciga considerar que o propio deseño imposto por parte do Partido Popular inviabiliza en grande medida o desenvolvemento da Comisión de Investigación tratará de achegar coa comparecencia con documentos e demais que esta comparecencia pois sirva para algo. Agradecerlles esta voluntade e tamén decirles que eu espero que así sexa. Ao largo desta comparecencia vimos que había unha expansión desaforada por parte das caixas que realizaban operacións crediticias co sector promotor e constructor que as levaron a casi unha bancarrota, non? Tamén se dixo aquí que as compañías, as auditoras, pois participaban de todo este proceso. Os anteriores intervintes tamén nos fixeron ver que estas caixas, cousa que creo que sabíamos todos, eran dirixidas por dúas ou tres personas e cos órganos de control, estamos falando do Consello de Administración, da Comisión de Control, da Xunta Xeral, pois, bueno, eran elexidas as personas dunha maneira un tanto especial, por decirlo así, un sorteo un tanto especial, e ao final, pois, non controlaban absolutamente nada. Tamén é certo que esta falta de control por parte destos órganos non os exime da súa responsabilidade, pois estaban aí para controlar e non o facían. Evidentemente, eu entendo que, aparte de todos os galegos que tivemos moito que perder con este proceso de fusión, os que perderon dunha forma excepcional foron os traballadores que acabaron na rúa nestas entidades, porque, repito, creo que se fixo un enorme sacrificio en termos de despido e peche de oficinas. Entón, o primeiro que me gustaría plantexarlles é como ven vostedes este esforzo que se lle pediu os traballadores das caixas e se consideran que este esforzo era adecuado ou non ao proceso de fusión. Estou referindo a iso porque había outras alternativas. Eu creo que estes despidos poderan haber sido ocasionados ou al menos paliados se as dúas caixas non tuveran todas as oficinas concentradas en Galicia.
Tamén me gustaría saber, porque todos este proceso de fusión foi avaliado por certos informes, son informes que tiña Caixa Galicia, que tiña Caixa Nova e que tiña a propia Xunta de Galicia. Me gustaría saber, como representantes dos traballadores, si foron informados do que decían estes informes e por que estes informes decían que era boa a fusión de ambas caixas. Quixera, de forma especial, que se pronunciasen sobre o que para min foi un problema, é decir, o despido masivos de traballadores. Como ben saben, tanto o presidente da Xunta de Galicia como os directores de ambas entidades foron parte activa neste proceso de fusión das caixas, non? De feito, o presidente da Xunta gastou 1 millón de euros de todos os galegos en encargar unha auditoría para o proceso de fusión, por certo, auditoría que os galegos ainda non puderon ver. Gustaríame saber se a Xunta se dirixiu a ustedes en algún momento para informarles dos datos que poseía desta auditoría, se lle la enseñou, se, como dixeron os que viñan antes, o que lle enseñou foi un PowerPoint, cantas reunións tiveron e, ao final, o que me gustaría saber é que conclusión sacaron vostedes de esa auditoría que tanto misterio xerou aquí en Galicia. Con respecto ás indemnizacións dos directivos, pois, bueno, xa analizamos antes que tanto o señor Galloso como o señor Méndez, pois, tiveron, digamos, unhas modificacións nos seus contratos que lles implicaron, pois, certas melloras retributivas, por así decirlo. A min hai unha cousa que me chamou moito a atención por algunhas informacións de prensa que non sei se son certas e se vostedes máis poden aclarar, yo lo agradecería, na que usted fixo algo de referencia a eso. Decía que o señor Galloso estaba de director xeral e da noite á mañá apareceu de presidente. Ben, isto é coñecido por todos. Pero as informacións que andan por aí dicen que se deu unha característica adicional e é que no momento que chegou á presidencia de Caixa Nova todas as competencias que o Consello de Administración tiña delegadas no director xeral, é dicir, en él, hasta ese momento, pois as revocou ou as modificou. Polo tanto, as competencias pasaron de ser do director xeral, é dicir, del cando era director xeral, a outra vez él, pero ahora na súa faceta de presidente do Consello. Porque eso, si unimos a que tamén se nombrou un director xeral, o señor Pego, que cobrou, según informacións de prensa, 18,7 millóns de euros, eu me pregunto para que se lle pagaron esos 18,7 millóns de euros se as competencias as tiña o presidente. Creo que habería que aclarar eso. E tamén me gustaría, pois como sabemos estas indemnizacións que cobraron os directivos, sabemos que todos os traballadores tuveron un trato ben diferente cos directivos, non? Co proceso de fusión, o que conseguiron moitos deles foi a carta de despido, e foi por haber feito o seu traballo, non foi por ninguna outra causa. Tiveron vostedes como sindicato coñecemento previo en concreto de que traballadores iban a ser despedidos, que oficinas iban a cerrar ou por contra, como dixeron os representantes sindicais que pasaron antes, as direccións das caixas en ningún momento dixeron as oficinas e os traballadores que iban despedir ou que iban, digamos, pasar a presubilacións. Pasaban usted, falaban tamén das dilixencias que hai na Audiencia Nacional, pasábanos usted un acta del Consejo de Administración de Caixa Galicia el 18 de octubre de 2010, donde se aprueban unha serie de modificaciones a las condiciones laborales. Eu estuve mirando, lendo as informacións que se poden extraer deste proceso que hai na Audiencia Nacional e facía referencia a unhas indemnizacións millonarias do 20 de octubre de 2010. É dicir, 2 días despois deste acordo que vostede menciona. Ademais, polo que parece, certos directivos que están imputados precisamente porque neste acordo de Caixa Galicia non se autorizaron a modificación das retribucións dos altos directivos da entidade, sino que se fixaban as condicións de fusión do pacto laboral de todos os traballadores. Pero non había fixación de que puderan modificar as súas retribucións. Para iso había un apartado que decía cales eran as súas retribucións neste Consello de Administración do 18 de octubre. Por lo tanto, a pregunta é clara. Sabe, primeiro, que decisión se tomou o día 20 de octubre de 2010?
Despois, ustedes dixeron que o día 18 de octubre non habían votado a favor deste acordo na Xunta no Consello de Administración. Non estaba no Consello. ¿Sabe quen votou a favor deste acordo? E despois, ¿sabe quen foi no acordo seguinte quen ratificou esta modificación de retribucións dos membros do Consello de Administración? Creemos que é fundamental para coñecer que pasou aí que as retribucións destos directivos. E, xa por último, para falar un pouquinho das preferentes, da gran estafa das preferentes, nós tamén creemos, como vostedes, que había unha clara actitude por parte dos directivos do banco para que se comercializaran as preferentes e as subordinadas entre clientes minoristas. Hai varios correos que así o indican, varias circulares que así o indican, pero o que aquí nos dixo, por exemplo, o director xeral de Caixa Galicia, o señor Méndez, é que a única instrucción que había, e que non a leo aquí, decía xusto o contrario. A nosotros nos chama moito a atención que iso poda ser así, pero bueno, querendo ter boa voluntade e intentando creer nas palabras do señor exdirector xeral de Caixa Galicia, pois, se iso é certo, como pode unha entidade non ter control sobre o que fan os seus traballadores? Ou dito de outra maneira, vostedes creen que esos traballadores, por motu propio, decidiron colocar entre clientes minoristas estas participacións? E lle poño algún exemplo que, bueno, teño aquí varios correos, pero hai dous que para min son paradigmáticos. Primeiro, unha cartilla de aforro que aparece cunha anotación, coa fecha e pon compra de preferentes, como si fuera unha conta. Teño aquí, fotocopiada, esta en concreto é de Caixa Nova. E despois, por exemplo, temos outra de Caixa Nova que está firmada co dedo pulgar. Entón, eu o que me refiro é, creen, ustedes falando cos traballadores, que unha entidade pode ocurrir que non se entere de que está pasando isto na súa rede se non hai unha instrucción directa dos seus directivos? E xa, para finalizar, só un comentario máis, moi breve. Oxe, acabámonos de enterar que o FROC nos dice que, a noticia en concreto dice, el FROC asegura que Nova Galicia estará vendida antes de fin de año. E, ademais, nos sorprenden con que se lle vai encargar a dous bancos de inversión que van cobrar ou 700.000 cada un por colocalas e 300.000 adicionales e se dan unha serie de condicións. Que opinión lle merece eso? Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor González Santín. Grupo Parlamentario Popular, señor Puy. Sí, moitas gracias, señor presidente. Eu, igual co conxunto de deputados que me precederon, uso a palabra, quero darlle a benvida a esta comisión. Unha comisión que, como saben, tamén ten un plan de traballo que foi aprobado por unanimidade no seu día da propia comisión e da que esperamos que contribúa a aclarar algunhas cousas e, de feito, algunhas das que vostedes se adiantou na súa intervención, da que vostedes adiantaron na súa intervención, son certamente útiles. Nos saudamos a presencia do sindicato porque, entre outras cousas, compartiu no seu día, no seu momento, a posición a favor da fusión das caixas, nun momento en que efectivamente estaba programada ou prevista unha fusión fría con entidades de foro que levaría certamente a unha perda completa do sistema financiero galego e que, bueno, pois despois pasaron outras cousas, mesmo ao igual que o Bloque cando se pronunciou a favor da fusión a raíz de algún acontecimento que houve no medio, pois os levou a desmarcarse da fusión tal e como finalmente se aprobou. Pero o feito é que CIGA foi desde o primeiro momento moi crítica coas alternativas corporativas baralladas antes da fusión e apoiou a fusión, aínda que ao final pois non saíra como inicialmente estaba previsto. Eu non quero prolongarme demasiado porque moitas das preguntas son coincidentes, pero sí me gustaría, ao fío das súas intervencións, pois preguntar algunha cousa máis. Porque hai moitas cousas da diagnose que fixeron que eu creo que xa van sendo tan recurrentes que casi son compartidas. Unha delas é a crítica da expansión crediticia que hai fundamentalmente a partir dos anos 2005 e seguintes, que foi, ademais, destinado ao inmueble, ao sector inmobiliario, e, ademais, financiado con crédito exterior mayorista, non? Eso é unha clave importante para saber o que aconteceu.
Vostedes, ademais, precisaron que había unha diferencia de 6 meses, non? No Estado Real das Caixas. Eso é unha valoración coa que coincimos bastante. Ademais, tamén da súa intervención se desprende que había unha gobernanza allea a calquera forma de control, que para min é unha das cousas que imos avanzando nesta comisión, na que eu mesmo teño que recoñecer que vou descubrindo cousas, non? Por exemplo, o tema da emisión das participacións preferentes, ao final a conclusión é que era legal e que ninguén o vixiaba. O Banco de España decía se computaban capital principal ou non, a CNMV se o folleto era explicativo ou non, e a partir de aí ninguén vixiaba que era o que se facía nas redes comerciais, ni se colocaban a mayoristas ou minoristas, etc. Co cal, é unha cousa realmente, eu teño que recoñecer que neses niveis de liberdade absoluta das entidades para colocar este produto, eu non tiña conciencia que fose tan grande. Eu pensei que a CNMV, etc., tiñan alguna capacidade adicional de control. Ben. Entón, con relación ao tema da expansión crediticia, vostede dixo que as dúas entidades nalgún momento lle dixeron ao sindicato que non podían seguir soas, non? Eu creo que eso sería bon, si pode, que o precisara a data máis ou menos de cando se produce isto. En relación con esa cuestión do control, tamén mencionou unha reunión que tivo no ano 2008 co entón responsable na Dirección Xeral de Política Financeira. Eu a verdade é que non me sorprendeu o que dixo, porque cando compareceu aquí, tanto él como quen era o seu inmediato superior, dixeron que en aquel momento eles decidiran non meterse en absoluto no que era o control das caixas, e que deixaban facer o Banco de España, o cal, por certo, me leva o segundo tema, que é o problema dos órganos de goberno. É dicir, porque o Banco de España pode un entender que controla a solvencia, pero que son os procesos de elección dos órganos de goberno, eso era claramente un aspecto que tiña que tutelar a propia comunidade autónoma, igual que outros comparecentes, canto máis coñecen o proceso de selección, que era unha cooptación realmente, máis que un sorteo, etc., pois vai descubrindo efectivamente que non había control externo, pero os propios xestores se encargaban de que tampouco funcionasen os controis internos a través dunha comisión de control ou, por exemplo, en relación cos salarios, cunha comisión de retribucións que era presidida polo mesmo que se beneficiaba dos acordos da comisión de retribucións, non? Entón, eso tamén vai quedando claro. Eu o que me gustaría tamén que nos podan documentar algo diso, non sei se hai alguna forma de documentar alguna cuestión destas na que a cooptación é evidente, non? Para que estas afirmacións que son xenéricas e que son compartidas e que mesmo no seu día están nunha das razóns importantes pola que se decidiu modificar a lei de caixas no ano 2010, non? En a raíz da proposición de lei do bloque, pois que se trataba de introducir un pouco máis de transparencia, de control democrático desos procesos de elección, porque tampouco era outra cousa, non? O que se trataba era de que onde decía que se elexían o chou, pois garantir que se elexisen o chou, que tampouco era unha cuestión tan grave. Bueno, esa lei da que, bueno, vostedes no seu momento a defenderan, cousa que bueno, pois, lóxicamente que nos que apoyamos, pois tamén compartimos e agradecemos, sí que é certo que aí se produxo un feito evidente, non? Que foi que, cando se estaba xa aplicando, cando xa o propio Parlamento estaba designando os membros dos órganos de goberno que lle correspondían, de acordo co previsto na nova lei, se produce a presentación dun recurso de inconstitucionalidade que paraliza aplicación da lei, que ademais, con respecto aos órganos de goberno, o propio Tribunal Constitucional levanta a inaplicabilidade deses artigos porque di que se axustan perfectamente a normativa estatal, co cal se ve claramente que houve, isto é raro que o faga o Tribunal Constitucional, que levante a suspensión deses artigos. Claro, eu o que preguntaría, xa sei que políticamente eso levou a que a fusión só fose posible se había unha continuidade nas persoas que estaban ao frente dos órganos de goberno. Eu sei que políticamente levou a un desmarque do bloque no ámbito parlamentario, porque foi este argumento que empregou, e polo que dixo vostede tamén, foi o que levou a que unha organización que, sendo tan procliva a fusión, pois chegados un momento, pois decidise votar que non no seu momento, non? Aí tamén, claro, eu non é por dar unha explicación, que tampouco corresponde a min dala, pero tamén é certo que nós que estábamos apostando pola fusión sabíamos que se nos
facíamos iso, entón sí que a cousa estoupaba. En aquel momento que se estaba, e o propio Galloso recoñeceu nesta comisión, era ou fusión ou morte, é dicir, xa directamente a intervención pola autoridade monetaria. Entón, a mí me gustaría saber cal é a súa valoración do recurso de inconstitucionalidade, porque certamente mudou, paralizou o proceso de fusión, paralizou o proceso de renovación dos órganos de goberno, etcétera, etcétera. Ben, despois, en relación co tema das preferentes, eu, xa, vamos, suscribo o que se dixo aquí. Gustaríame saber tamén se, desde o punto de vista do traballo que fan sindical nas entidades, poden dar algunha mostra, porque realmente documental hai unha que publicou a Cadena SER de unhas instruccións, en que medida estas expresións que son moi rotundas, non? De que houve presións, etc., pois tamén se poden de alguna maneira demostrar, non? Finalmente, con relación á política retributiva, a mí gustaríame saber aquí o representante do goberno na Comisión de Control, que foi nomeado a finais do 2009, dixo que el tivo coñecemento, por fin, despois de moito insistir e de moito solicitar que lle desagregaran os contratos, o 21 de outubro do ano 2011, non? De feito, en novembro pediu o reintegro, seguindo tamén un acordo parlamentario que pedíamos o reintegro a Caixa, non ao banco, porque naquel momento xa estaba segregado o negocio financiero, e pediu en novembro. Tamén gustaríame saber en que medida aí vostedes tiveron coñecemento nestas mesmas datas ou por algún outro motivo. Bueno, despois non teño máis que engadir que non sexa algo que xa fora preguntado anteriormente. Así que moitas gracias. Gracias, señor Puy. Teñen ora vostedes pois, un tempo para contestar os grupos parlamentarios que poden facer como consideren oportuno. Que son significativas, pero non imos ter tempo, non? Entón, empezando tamén polo final, a respecto das preferentes, non? Que parece que é un dos puntos estrela. Certamente estábamos falando dunha política comercial moi agresiva que nos calificábamos públicamente nas asambleas xerais, nas reunións que tivemos cos directores xerais, con García de Paredes, con José Luis Pego, con José Luis Méndez, insistíamos permanentemente en que o que estábamos era ante un acoso laboral organizado por parte das direccións. Hai que se fala de preferentes ou obrigas subordinadas, pero poderíamos falar da venda cruzada, que encarece en moitos casos e fai que o TAE real das operacións sexa moi superior ao que se di. Poderíamos falar do que está pasando cas cláusulas chan, poderíamos falar do que pasou cos swaps, é dicir, estamos falando dun conxunto de políticas comerciais que están na base do problema tamén, como decía ao principio, de todas as caixas de aforros e nomeadamente das caixas de aforros galegas, non? Cando os decía que se convertiron nunha especie de plataforma comercial, como decía José Luis Méndez, pois o certo é que era así. O persoal pasou de estar para dar servicio e nomeadamente o persoal administrativo, os caixeiros, para colocar produtos. As caixas e aínda hoxe Nova Galicia Banco diferencian entre quen pode asesorar e quen ten a obriga de vender. É dicir, calquer traballador ten a obriga de vender, pero non pode asesorar o cliente sobre o produto que vende. Para asesorar o cliente hai determinados postos. Caixa Galicia chegou a ter 38 campañas comerciais a un tempo. O persoal, cando se incorporaba ao seu traballo pola mañá, tiña que realizar un comité comercial, dar explicacións do que iba a vender ao longo do día, da previsión que tiña do que iba a vender ao longo da semana. Ao longo desa mañá, pois, había correos e chamadas que eran diarios, e me atrevo a decir que era incluso hora a hora. Se había 38 campañas, había 38 persoas que te chamaban ao longo da mañá para ver como iba esa campaña. O mellor estabas atendendo un cliente que tiña en esos momentos 1 millón de euros, estabas negociando un cliente que tenía unha conta de 1 millón de euros, e tiñas que deixar ese cliente porque te ordenaban deixalo para venderle a outra persona unha cámara de vídeo, porque vendimos cámaras de vídeo, motos de humidificadores, cadeiras de masaxe, vendimos de todo, non? Vendimos nun mes humidificadores e o mes seguinte vendimos deshumidificadores. Bueno, certamente se nos obrigaba a facer unha previsión das ventas facendo un pouco de rapel, de adiviños do que íamos a facer o día seguinte, non?
ao final da mañá, cando a empresa tiña informáticamente pois acceso a todas as ventas realizadas polos traballadores e traballadoras, sin embargo, había que presentar outro informe ás 3 da tarde explicando que foi o que se vendeu, que non se vendeu e, sobre todo, por que non se vende. Ao día seguinte pola mañá que empezaba outra vez esta letanía. Como decía ao principio, foron cesados 600 compañeros e compañeras no caso de Caixa Galicia, eran directores e fundamentalmente directores, porque además era unha empresa que en eso tiña unha estrutura machista, mentras que as mulleres tiñan tarefas de interventora que eran de xefa de carácter administrativo. Aí sí que hubo unha destitución masiva de directores e interventores antigos, sobre todo porque era xente que coñecía o sistema financiero, que coñecía moi ben os produtos, e en moitos casos foron cesados, trasladados, vesados, precisamente para quitarlos de medio e poder aplicar este tipo de políticas comerciais. E o certo é que incluso vimos como as baixas se disparaban, sobre todo as baixas por enfermedades asociadas a riscos psicosociais, e sorprendentemente a decisión da empresa, despois dun sesudo estudio económico, foi promover un seguro médico privado, porque entendía que o pago do seguro médico privado pues, saía máis barato que manter o persoal de baixa médica, non? Pero, bueno, o lamentable desto é que, sí, é certo, hubo unhas políticas comerciais nefastas, ademais, había unha estrutura comercial que dependía, como decía antes, do director comercial a nivel galego, por debaixo estaban os directores territoriais e por debaixo dos directores territoriais estaban os xefes de zona. Pero o máis lamentable, dende ese punto de vista, é que as políticas comerciais das entidades financieras non mudaron. Despois de todos estes escándalos que estamos vendo a nivel social, co que está pasando cos bancos e cas antigas caixas, o certo que non hubo unha modificación das políticas comerciais. Siguen sendo as mesmas políticas comerciais as que aplican todas as entidades financieras. Todas pasan por non dar servizo a clientela, senón por colocar produtos, porque ao fin o que se conseguiu foi unha privatización do sistema financiero e, polo tanto, que en vez de dar servizo a poboación e en vez de estar para facilitar o creto ás pequenas e medianas empresas, estén en estes momentos exclusivamente buscando o beneficio a curto plazo. Se nos preguntaba aquí pola valoración que podemos facer, non? Do informe de KPMG ou do proxecto Bregán, o certo é que o que se nos facilitou no seu momento pois non foi máis que unha presentación en PowerPoint do informe de KPMG e despois coñecimos máis profundamente o proxecto Bregán xa presentado pola dirección de Caixa Nova, bueno, de Nova Caixa Galicia, non? Certamente, como dixen antes, unha vez coñecidos eses informes, sobre todo o proxecto Bregán, o que significaba, foi cando decidimos votar en contra, porque vimos que, independentemente que nos apostáramos pola asistencia dunha caixa de aforros e galega, nunca íbamos a apostar pola asistencia dunha entidade que entendíamos que non era viable, solvente, que puña en risco os postos de traballo, que puña en risco a propia economía do país, como está acontecendo, porque a crisis que está vivendo Galicia non podemos desvinculala da situación do seu sector financiero e dunha entidade que representa o 40% do sistema financiero galego e, polo tanto, que estas repercusións iban a ser maiores. Pero incluso o propio plan de fusión xa contemplaba unha venda de entidades participadas, unha venda de oficinas, e hai que destacar que hai un longo listado de empresas nas que as caixas de aforros galegas tiñan participacións, empresas que estaban en sectores estratégicos para o país, empresas que tiñan detrás milleiros de postos de traballo, e, polo tanto, esta fusión, o que puña en risco, ademais, era a continuidade das caixas de aforros detrás desas empresas. Non podemos desvincular o que está pasándose en Pesca Nova do que pasou con Caixa Galicia, e non se pode desvincular. Polo tanto, o problema sigue estando aí, o problema sigue sendo que as políticas que se aplicaban antes se siguen aplicando exactamente igual en Nova Galicia Banco, non hai unha nova legislación que proteja a clientela, e iso sí que é importante, máis alá de que se podan ou non se podan vender preferentes, que eu creo que non foi falta nin regularlo, porque ningún cliente así iba a comprar, o certo é que sí que é necesaria maior normativa para a protección a clientela. Por último, pues bueno, en canto ás valoracións de auditorías, non auditorías, bueno, certo é que a CIGA non acredita nas auditorías, porque todos e todas sabemos que as auditorías e os auditores funcionan por encargo. Eu encargo un informe, pago e o informe pon o que eu quero. En todo caso, destacar que as contas de Caixa Galicia estaban auditadas por PricewaterhouseCoopers, as Caixa Galicia preferentes emisiones
era unha empresa que estaba auditada por PricewaterhouseCoopers e curiosamente nos atopamos con que cando hai un arbitraxe esa mesma empresa que dixo que estaba ben emitido ahora é quen decide a quen se lle vendeu mal e a quen se lle vendeu ben o produto, co agravante de que ademais quen en aquel momento estaba en PricewaterhouseCoopers non era ni nada máis ni nada menos que quen hoxe é ministro de Economía, Luís de Guindos, e quen por outra parte é hoxe o director xeral do FROP, Antonio Carrascosa. O mesmo sucedía con Caixanova, que as contas de Caixanova estaban avaladas por Deloitte, as emisións de preferente estaban auditadas por Deloitte e, curiosamente, Carlos Rodríguez, hasta fai escasos días, estaba antigo presidente de Deloitte España, estaba sentado no Consello de Administración de Nova Galicia Banco, nomeado polo FROP, o cal, dende logo, é significativo. E se nos podemos amiñar máis auditorías, quero recordar que a auditoría do sistema financiero encargada ante o plan de rescate, esa famosa línea de crédito que pagamos os traballadores co noso posto de traballo, pois certamente unha das empresas foi Ronald Berger. Curiosamente, Ronald Berger, o presidente en España, é Ángel Corcóstegui, e ao mesmo tempo que se lle asignaba que tiña que examinar o sistema financiero do Estado español para ver as súas necesidades, curiosamente, Nova Galicia Banco, xa baixo control público, lle vendía geriatros a Ángel Corcóstegui. É dicir, un señor que está examinando e que obliga a vender, porque ao final, se hai necesidade de capital, te obrigan a vender, pois curiosamente, ese mesmo señor se beneficia desa venta. Por lo tanto, nas auditorías nos non acreditamos, non? En todo caso, pois estamos abertos ás preguntas que se nos fixeron, se queren que as contestemos por correo electrónico. Sí, vou facer algunha aclaración. Mas eu creo que o compañeiro Clodo aclarou moi ben de por que nós, cando vimos aquí, comentamos do que pasou cas caixas de aforro galegas, falamos de que aquí existen responsabilidades políticas detrás de todo isto, é dicir, non hai máis que ver o vínculo con ese tipo de entidades, non só das propias entidades financieras, sino de quen fai os informes para decidir se son viables ou non son viables as entidades, con cargos despois públicos, que son cargos no goberno, que son os que finalmente toman as decisións en moitas desas cousas ou promoven certo tipo de legislación que favorecen ese tipo de saídas. Non? Aquí comentábase de que se nós xa preveíamos co tema da bancarización que iso conducía, pois evidentemente a venda das caixas de aforros. Bueno, eso, o tema da bancarización que a súa posterior venda non é nada novedoso, eso xa se fixo noutros países europeos. Entón, nós éramos plenamente conscientes de que aquí o que se iba a aproveitar era a crisis financiera para promover unha reestruturación do sector financiero que levase a unha maior concentración do sector, que posibilitase que finalmente o sector financiero español quedase en máis de 4 ou 5 entidades importantes que se iban facer cas caixas de aforros e co negocio das caixas de aforros, cunhas caixas de aforros previamente saneadas con fondos públicos, hai que decilo, previamente saneadas con fondos públicos, e pois faránse cargo delas, pois con moi pouco custo, pero faránse cargo de un negocio moi importante. Antes comentabas aquí de que as caixas de aforro galegas movían do orden pois do 40 ou 40 e pico por cento do aforro galego. Estamos falando, polo tanto, de cousas realmente serias. Entón, nós falamos de responsabilidades políticas, porque hubo responsabilidades políticas do PSOE, hai responsabilidades políticas do Partido Popular, neste diseño de como se iba a facer a reestruturación do sector financiero e en función de que intereses se iba a facer esa reestruturación. E é evidente que é o que está a pasar. É xustamente o que está a pasar. Todo a mí pareceríame moi importante, para nós de logo sería moi satisfactorio, que se esta comisión, unha das resolucións desta comisión, para levar ao Parlamento fose na perspectiva de exixirlle ao goberno español que, dado que as caixas, o Nova Galicia Banco, hoxe o 93% é capital público, está estatalizada, bueno, pois que non se venda esa entidade. Eu creo que é fundamental, e para o noso país, e así o poñemos, Galiza ten dereito, este documento, este manifesto que asinamos as organizacións sindicales, a patronal e o Partido Popular, daquela o PSOE non quixo asinar, facíamos referencia precisamente da importancia que tiña desde o punto de vista do noso autogoverno e desde o punto de vista do noso desenvolvemento económico e da protección do noso tecido productivo a existencia de unha entidade pública galega, a existencia das caixas de aforros co carácter semipúblico, canto menos que tiña. Non? Bueno, pois se éramos conscientes en aquela situación e así figuraba, Galiza ten dereito a ter un sistema financiero eficiente ao servicio do país regulado polo seu Parlamento. E despois decíamos,
Está en xogo boa parte do noso futuro, a dignidade do noso autogoverno é de perto de 80.000 millóns de euros en activos, isto é, a maior parte do aforro das galegas e dos galegos. Está en xogo que ese aforro se invista aquí ou se desvíe cara a financiar o desenvolvemento de outros territorios. Bueno, isto que decíamos, fai un par de anos, cada vez está máis en peligro de que isto así suceda. Entón, temos unha entidade que está estatalizada, que a maioría é capital público, oiga, exixamos que ese capital público pase a titularidade da Xunta e que eso actúe realmente como unha entidade financiera pública, unha entidade financiera que se dedique realmente a non a xogar en plan especulativo nos mercados, como fixeron as caixas de aforros, senón que se dedique a apoyar e potenciar o tecido productivo galego. É fundamental. O noso país non ten saída desta crisis económica se non conta, entre outras cousas, cunha entidade financeira potente que apoie o tecido productivo. Isto non ten saída. Entón, eu creo que iso sería unha das resolucións importantes de esta comisión. Co peligro, ademais, se antes comentaba o compañeiro, que é así de certo, é que se vai obligar a Nova Galicia Banco a que venda os seus activos empresariais. É dicir, que ponnos nunha situación dun tecido productivo galego cada vez máis deteriorado naqueles sectores productivos básicos, precisamente aquelas entidades que podían responder e dar crédito a ese tecido productivo galego, esas pequenas e medianas empresas que son as grandes xeneradores de emprego no noso país, pois que eso se venda a intereses privados e a precios de saldo, porque na situación que está a Nova Galiza Banco, quen vaya a comprar esos activos vai nos comprar realmente a precios de saldo. Entón, eu creo que estamos ante un feito dunha gravedade importantísima para o país, para as nosas clases traballadoras, para o noso futuro como povo, que se non aproveitamos en este momento para corrixir errores gravísimos que se cometeron no pasado de xestión desas entidades por permitir, e aquí tamén houve responsabilidades políticas, que esas entidades que tiñan ese carácter social terminan actuando nos mercados financeiros como entidades financeiras normales, privadas, colaborando na especulación que se fixo con todo o negocio inmobiliario. Se esos errores que se cometeron no pasado non aproveitamos ora para corrixilos, eu creo que lle facemos un fraco favor a este país, canto menos os que teñen responsabilidades políticas e que poden facelo. O Partido Popular ten maioría no Parlamento Galego e ten maioría absoluta no Parlamento Español. Algo debe poder facer de todo isto. Gracias, señor Seixo, e gracias, señor Montero, pola súa comparecencia nesta comisión e tamén pola súa disponibilidade a remitir en calquer momento, se for necesario, calquer outra documentación. A seguinte comparecencia faremosla xa a continuación, un minuto de escaso.